O nacemento dun cativo ou a saída vitoriosa dunha operación complicada son eses momentos que reúnen a todos no hospital, familiares, amigos e coñecidos. Pero son realmente necesarias estas visitas? Eu din a luz o sábado pola mañán, e o sábado pola tarde sí que xa tuvemos visita, foi un pouco complicado. Hai que ir a darlle cariño a xente que está hospitalizada, os que está ali están pasando mal. Todos queremos ser os primeiros en verlle a cariño ao novo membro da familia. Ata non nos importa ter que agardar quenda para pasar á habitación, nin tampouco que xa nos dixeran que non era necesario. Eu tuve o primeiro e dixen que me deixaran un marxen, pero a xente tiña a ilusión de querer ir a verme, é imposible decirlle que non vayan. Aínda que haxa moito que celebrar, hai quen non está nin cos ánimos, nin coas galas para facelo ali. Viñache todo o mundo, ti estabas feita un Cristo e aparecíache todo Dios pola porta. E ti non podías nin contigo nin atender a criatura. En ese momento, mellor non estou arranxada, non sei, non me gustaría, a verdade. Tamén hai quen, con tal de estar acompañada, saca folgos de onde sexa. Me gusta estar acompañada en momentos difíciles e me parece que moi ben, por que non? Que veñan a visitarme ao hospital. Se deberíamos ir ao hospital a visitar a alguén logo dunha situación delicada vai depender da persoa visitada, porque nestes casos, lembren, é mellor pedir permiso que perdón. Efectivamente, o contrario do que se adoita dicir. A ver, o primeiro imos a preguntarlle ao noso médico de cabecera, o doutor Iago López. Que tal, Iago? Moi bons días. Días. Que tal, Iago? Escoítote, pero aínda non te vexo. Aí estás, querido Iago. Bueno, a ver, opinión médica, o primeiro. É bo ir así a visitar a alguén ingresado no hospital, así en masa, porque é verdade que a todos nos pode nese momento quero estar presente, sí ou non? Pois mira, a un enfermo por enfermidade non lle ven nada mal as visitas. De feito, existen bastantes estudos que parecen demostrar que a xente que está ingresada e está acompañada ten mellor pronóstico que a xente que pasa un ingreso en soidade. Que pasa? Que aquí parece que temos un dilema entre estar só e estar celebrando San Froilán na habitación do enfermo. É dicir, que con un familiar basta para estar acompañado. E no caso dos cativos, en concreto, o caso dos nacementos, para mí é un caso paradigmático, porque, por un lado, o normal é que a nai estea agotada, estea dolorida, non é un momento para facer vida social e ter que atender as visitas que ven a habitación, que por esperar 2 días a que estén de alta tampouco vai pasar nada, pero que ademais, se ven moita xente da rúa, pode traer virus para o neno, que xa sei que existe un mito que é certo de que o neno nace con anticorpos da nai, pero a humanidade non solamente son anticorpos, é dicir, os linfocitos T do neno están sen entrenar, as células NK do neno están sen entrenar. Entón, non basta con que teña anticorpos maternos para protexerle contra calquera virus, son extremadamente vulnerables. Entón, deberíamos limitar en xeral os contactos sociais do recén nacido para evitar que teña un ingreso innecesario por culpa dun virus que traeu alguén da rúa. Sin embargo, chamoume a atención eso que dicía Iago, que quédanos claro, no tocante das nais, o mellor para a saúde dos recén nacidos é xestionar esas visitas, pero que noutro tipo de ingresos sí que é bo para a persoa que está ingresada. Sí, eso é unha cousa que cando lees o Harrison de Medicina Interna, que é como a Sagrada Biblia dos médicos, no primeiro capítulo ben mencionado, inda que despois moitos compañeros se olvidan deso, parece que pasean polo hospital cun palo metido polo cu e non se relacionan cos mortais, pero a xente cando está ingresada é bastante doado de entender que o pasa mal. En primeiro lugar, porque ninguén ingresa por unha festa, a xente ingresa porque ten unha doenza grave. E ademais, porque estás espido, con un pijama que parece que está feito exprofeso para humillarte, che meten un montón de maquiniñas, estás totalmente perdido, estás asustado. E se aínda por riba estás só totalmente, a sensación de desprotección, de desamparo que tes é moi grande. Eso que implica? Pois que os niveles de noradrenalina do paciente, o sea, xa falando científicamente, os niveis de cortisol plasmático, os niveis de noradrenalina aumentan. E ademais, incluso, a historia clínica do paciente pode ser incompleta, porque ter un espía, é dicir, eu cando pasaba a visita, cando era residente, ter o espía que me tiña monitorizado o paciente, que era a súa muller, o seu irmán, dicindo, mira, que pola noite pasoulle isto, pola noite pasou outro. A min daba moita información tamén para poder entender mellor que lle estaba pasando, pero sobre todo, o sentirse protegido, sentirse respaldado por un ser querido que me dea unha referencia é moi positivo para os pacientes que podan contar con elo.
E por último, Iago, os horarios de visita, é dicir, son unha invitación a cumpliros, unha suxerencia, ou deberíamos ser concienciudos con isto? É dicir, que sentido teñen? Sí, hai que ser concienciudo. O obxectivo dos horarios de visita é moi sinxelo. Por un lado, non se pode visitar os pacientes pola noite porque non podemos ter unha festa contada na habitación cando hai xente que ao maior ten dor, non está na súa cama. Eso xa fai difícil dormir para que ainda por riba teña que aguantar os familiares do compañeiro de habitación que veñen aí a tocar as narices. Entón, por un lado, pola noite, ten que haber silencio na sala e máximo un acompañante por persoa. E despois pola mañá por un motivo, é que o momento do paso de visita é o momento en que as enfermeiras van tomar as constantes vitais dos pacientes. E claro, é dicir, que son habitacións do hospital, non son o salón da Preisler. Quero dicir que tampouco hai un espacio inmenso aquí para que estén todas as enfermeiras, todos os médicos, todos por aí danzando. Entón, nese momento, para que se poda facer mellor o traballo, pois o ideal é que os pacientes estén solamente con un acompañante como máximo que lle dé a información ao médico, pero que o resto da xente deixe traballar o persoal. Pero quitando no momento do pase de visita e da noite, existe máis liberdade, pero eso non quere dicir que veña toda a cidade a veles, non. Quere dicir que se hai un momento para visitalo, mellor que sea a mediodía ou a tarde, pero por favor que non sea a noite durante o horario do traballo persoal. Claro. Bueno, pois esta explicación médica, moitas grazas, Iago, como sempre. Nada, boa fin de semana.